O Plan de Accións de Promoción do Turismo de Galicia detalla as distintas actuacións a desenvolver en 2025 para potenciar o sector turístico galego e reforzar as accións xa en marcha. Esta folla de ruta vense actualizando anualmente con éxito, con novas actuacións, en este caso pon énfase na proxección internacional, no impulso da sustentabilidade e na digitalización e o reforzo da marca Galicia como destino de calidade. A este respecto, os 8 eixos que o compoñen o novo calendario buscan mellorar o posicionamento de Galicia no mercado turístico global, avanzar na desestacionalización e diversificar a oferta con novos proxectos espallados ao longo do territorio. O contido do Plan Anual de 2025 inclúe máis de 130 accións repartidas por máis de 30 mercados internacionais e cun orzamento superior aos 13 millóns de euros. Mercados estratégicos para Galicia son Europa, con presenza en Alemaña, Reino Unido, Italia, Portugal, Suíza ou Países Baixos. Tamén América, Estados Unidos, Argentina, Colombia ou Panamá. E Asia, os mercados chinés e xaponés. Entre as actuacións cabe salientar a participación en 30 feiras especializadas nacionais e internacionais, a organización de máis de medio cento de FAMtrips e viaxes de prensa con xornalistas, influencers e axentes de viaxe de diferentes partes do mundo e accións especiais vencelladas ao Camiño de Santiago. A folla de ruta pon o foco na necesidade de desenvolver accións que permitan gañar en competitividade e singularizar o turismo en Galicia como unha experiencia única. O turismo é un dos principais motores económicos de Galicia.